Os tempos cambiaron pouco e moitas das cousas que saíron eles a reivindicar e que supuxeron a súa morte como consecuencia da represión fascista pois siguen estando na actualidade vixente a necesidade de seguir loitando por moitas desas reivindicacións. Esta realidade que foi aproveitada pola dereita, que foi aproveitada polo capital, que foi aproveitada polo Partido Popular tendo maioría no Congreso dos Diputados en Madrid para impor todas estas reformas, todas estas políticas profundamente antisociais e antiobreiras, temos a oportunidade de mudar. Só a través da mobilización social, só a través da contestación social, podemos forzar a que as dúbidas que podan ter ou as ataduras que podan ter esos partidos de oposición, teóricamente algúns de esquerdas, que perdan esas dúdas e que promovan proxectos de lei que tiren abaixo a reforma laborais en materia de negociación colectiva ou mesmo liberdades públicas que levou a cabo o Partido Popular na última legislatura. Se nos próximos meses non hai cambios legislativos a favor dos intereses da clase traballadora para que de novo promovamos outra folga xeral ou a que fagan falta até derrotar estas políticas tan antiobreiras que se veñen promovendo nos últimos anos. A política de pacto social non é unha saída para a clase traballadora. Polo tanto, pedimos ás outras organizacións sindicales que abandone esa línea e que se sumen á política da mobilización, da contestación social e da folga xeral para poder levar adiante realmente melloras significativas na nosa calidade de vida e nos nosos dereitos. É fundamental que aquelas institucións máis próximas nas que ten e nas que está presente a soberanía popular teñan plenas competencias a hora de decidir en todas as materias. Polo tanto, neste día da clase obreira galega reclamamos tamén a soberanía política para o noso povo, a soberanía política para a nación galega.